Antes de que se decretara o estado de alarma, dende o Concello de Vilagarcía tomaron medidas para enfrontarse ao coronavirus. Estas normas non afectaron ao normal funcionamento dos equipos de emerxencias e dos servizos sociais. Estes últimos incluso se potenciaron para axudar a todos os que necesitaban. Ao longo de todo este tempo foron atendidas 223 persoas. A maioría das cuestións tiñan que ver con suministración de alimentos, medicamentos ou información. Destas chamadas, 80% dos casos foron pechados, foron resoltas esas incidencias, e o resto foron derivados ás organizacións que están colaborando con nós, principalmente para suministro de alimentos, sobre todo por os colapsos que teñen os nosos supermercados. Aínda que a prioridade é facer fronte á crise sanitaria, dende o Concello tamén tomaron medidas para axudar economicamente a veciñanza. Esa primeira medida é paralizar o cobro das tasas e impostos aos veciños e veciñas da nosa cidade ata que non podamos estudiar e ver as posibles exencións e bonificacións que se poidan facer aqueles que se queden sin traballo, aquelas bonificacións que se poidan facer ao noso comercio, a nosa hostelería, a nosos autónomos, a nosas empresas que se poidan vir afectadas por esta crisis. Estas medidas incluen o pago aos proveedores para que dispoñan de liquidez ante o cese das actividades laborais. Continuando co análise da situación, dende o Concello lamentan a escaseza de materiais dos que dispoñen para facer fronte a esta epidemia. Si non se consigue unha chegada importante de material, non somente para Vilagarcía, senón para ter os concellos galegos, dentro dunha semana ou 10 días, vamos a estar nunha situación outra vez delicada, así que a comunidade autónoma ten que facer un esforzo, tal e como fixeron outras comunidades autónomas, de facer mercar material, fabricalo, corresponde a eles decir como, e axudar aos concellos. En Vilagarcía puxéronse 35 denuncias por quebrantamento da corentena. Por iso, o alcalde pide a veciñanza solidaridade e unión, xa que para poder volver a sair ás rúas, antes teñen que quedar na casa.